Estas jornadas naceron para poner en valor sempre algún detalle do Betanzos medieval que está un poquinho esquecido. Nos xa foron jornadas, en principio foi a figura de María Valteira, a figura de Juan Branco, que foi líder infantil e notario da vila, naquela época medieval das revoltas. Tamén a dedicamos ao porto medieval, porque foi importante e creo que foi a nosa vila. E este ano nos van a dedicar a esa crónica troiana. A crónica troiana é un documento medieval redactado en galego que foi redactado polo Fernán Martínez e polo bilingüe de Fernán Pérez de Aznar, que foi o financiador da obra. En principio, a idea é, agora acaban de aprobar que ese documento poida volver para Galicia, pois a idea era poner en relevancia que así debe tanto seiba que temos esta historia e que, se non é original, polo menos unha copia facsímil que poida estar a mellor nunha igrexa como esta ao pé de que como hai aquí que se descubriu pois hai nada. Sería maravilloso que hai un facsímil e poder ver un códice medieval e unha igrexa como esta. Sería un detallito máis destas maravillas que temos entre campos. En principio, esta é a penúltimo día das jornadas. Temos que agradecer muchísimo a agrupación que Xipúa Carlos Seca que se vinieran a colaborar con nós neste marco maravilloso. E logo mañá leemos que vai haber un roteiro con los Betanzos medievales de Fernán Martínez e logo un pequeno vermú que poñeremos no noso local de la pregunta que queda aquí a 20 metros na rúa Pescadeira. Entonces, deixo-vos agora co director da agrupación, Xipúa Carlos Seco, Rubén Caneiro, que nos vai a ir dirixindo todo este concepto maravilloso.
continuamos con música popular. Isto que veo agora é unha maneira originalmente composta para guitarra, arranxada para a agrupación de José Cúa, é un compositor mallorquín, se chama Bartolomé Caracalla. Espero que vos guste. Pois dunha canción de ultramar pasamos a unha canción do sur de España, unha versión da malagueña popular. Agora non produce moito.
de Italia viaxamos agora a Francia, unha canción da famosa película Los chicos del coro. Washington Chemin, espero haber dicho bien.
continuamos un tema, cántabros, que se llama Viento del Monte.
Bueno, pues xa chegamos ao final do concerto. A mí pasou sempre super rápido. Nada, esperamos que disfrutades moito e que nos sigades, que nos acompañedes, que somos de aquí, pois, veñades ao próximo concerto, creo que nos vemos en agosto tamén, que sempre tocamos. Nada, isto último é unha peza que eu arranxei un pouco unha versión dun grupo folclórico galego, que era o número super coñecido, e que o son do ar, que, bueno, supónse que a melodía pode ter algún indicio de medieval, non está todo claro, pero bueno, como unha peza que sona moi modal, pois como que nos transporta un pouco a aquel entorno. Nada, un placer para nós estar aquí, agradecemos moito que hoxe compartir isto con nós, e moitísimas gracias.
Imos repetir unha para que vayades máis contentos, unha cantada, que senón quedamos así como un pouco... que bonito, non? Pero, claro. Dar las gracias a la agrupación, a los seis, muchísimas gracias. Darle gracias también, bueno, os
obispados procederos desta maravilla para facer o acto. E queremos lembrarvos que mañá temos a andaina, pero en todo caso, se non podedes vir a andaina, nós sempre vamos a seguir apostando por poñer en valor estas joyas medievais que temos aquí en Betanzos e con alegría, porque, bueno, necesitamos alegría nesta vida e se pode facer cultura con alegría, pois o ano que ven volveremos a recuperar unha das xoiñas que temos en Betanzos para intentar poñelo en valor e que traia riqueza para esta